Pepe, temos unha chamada. Hola, que tal? Moi boas tardes. Boas tardes. Con quen falamos? Coa cuñada do Pepe. Eres Milagros? Sí. Hola, Milagros. Estábanos dicindo Pepe aquí no medio da súa emoción lóxica que ten todo o voso apoio, non? E era o que lle decíamos, Pepe merece atopar unha compañía. Claro que merece, porque sufre moito. Sufre moito, ten moi bo corazón, hai veces que se lle veñen as lágrimas, vexo moi mal porque, a ver, ele estuvo moi enamorado, tanto un como o outro. A miña irmá foi o primeiro novio, foi o último que tuvo, casáronse noviños tamén. E te digo, pois a miña irmá quítenha muchísimo, a él tamén o quero, e claro, eu estou sufrindo porque vexo sufrir a él, non sabe? El, desde que morreu, todos os días, non perdeu un día de ir ao cementerio a tenlle flores ali, temorllas tamén, temorllas. Todo que quixera que me saliera con unha pareja, velo feliz, velo apoyado con alguén, non sabes? Que saia desa soidade que di que lle parte o corazón, non, Milagros? Sí. Como che gustaría que fora esa muller? Esa muller solamente deseo, a ver, el gustanlle guapas, as cousas son como son, pero fora da guapura, que sea unha muller como ten que ser, respetuosa, que o respete, que se respeten un ao outro, non sabes? Sí. Porque sei que se é mandona, o meu cuñado vai sufrir moito. E entonces non quixera que sufrira, non sabes? Non quixera que sufrira mandando el a mí. Que se levaran ben, non sabes? Que pasearan, porque el gusta tamén salir e pasear. Eu creo que por a parte do meu cuñado, pois, non faltaría nada. Ela teria que poñer parte, pois, de buena tamén con, non sabes? Entonces marcharía todo ben. Milagros, estamos dicindo que sodes cuñados, non? Pero habrá quen pense, pero cuñados por parte dunha irmá, dun irmán... Non, irmá da que lle morreu, sí, da miña... Ti és irmán da finada da señora de Pepe, non? Iso di moito da relación que tiña Pepe coa túa irmá, coa vosa familia e contigo, non? Sí, bueno, con nós sempre foi moi especial. Que pasa que, sabes, somos moitos irmãos, por a parte miña, por a parte dele non tanto, pero por a parte miña, xa sabes que sempre hai algo de todo, entendes? Pero bueno, eu paso deso, non quero entrar en tontería ninguna, sabes? Pero ti estás aí detrás, Milagros, apoiando a teu cuñado, porque supoño que será porque pensas, estás convencida que o merece de verdade, non? Despois de como se entregou en corpo e alma a túa irmá, creo que merece agora pensar un pouquiño nel e ter unha vida moito mellor. Sabe ben que ten todo o apoio noso, sabe ben. Sabe ben. Milagros, pois para Pepe, desde logo que é importantísimo o teu apoio, a túa chamada, hoxe aquí, nos agradecemos tamén. Está oindo todo o ido. Ele está escoitando absolutamente todo, está dicindo que sí coa cabeza. Sí. Queres decir algo? Bueno, a ver, dille que mire para min, que mire para a cámara. Esa cámara que ten esa luz vermella encendida, mira, aí, Pepe, mira para aí. Pepe. Hola, Milagros. Son Milagros. Sí. Adiante, a ver se chega a muller da tua vida, sería a miña alegría. Bueno. Sería a miña alegría, cuñado. Bueno, pues todo chega nesta vida. A ver todo ten que chegar. A ver se te pronto unha muller, pero que sea unha muller como Dios lo manda, tú sabes ben o que... A ver este programa que eu tamén teño fe de que vamos a salir con parexa de equipo. Eu tamén me dá o corpo ese, Pepe. Milagros, o corpo danos a todos e imos intentalo. Bico enorme, moitas grazas. De nada. Grazas, Milagros. Gracias a vos por hacer un programa precioso. Grazas. Moitas grazas. Sabes que che digo, Pepe? Sabes que che digo? Grazas a ti.
Dígoche que despois do que levas pasado nesta vida, vai sendo hora de que chegue unha vida mellor para ti. Hoxe pode ser un gran día, seguro. Hoy puede ser un gran día, claro que sea, pero así. Aprovechar lo que pase de largo depende en parte de ti. Darle el día libre a la experiencia para comenzar. Y recíbelo como si fuera fiesta de guardar. No consientas que se esfume, asómate y consume la vida a granel. Hoy puede ser un gran día, duro con él. Pepe, imos apostar por ese gran día, vale? Veña. Bueno, pues esperamos... Imos coñecerche un pouquiño mellor. Toma aire, Venga, vale. respira e solta aire forte, vale? Porque seres un valente por estar hoxe aquí, así me gusta. Sentámonos e ahora con forzas imos a recorrer un pouquiño a túa vida desde que eras pequerrecho. Paréceche? Porque ti naceches ademais nun lugar fermosísimo, que é Cachamuíña, De Cachamuíña. no Pereiro da Guiar, que fermoso o encoro de Cachamuíña, Aquilo é unha maravilla, Aquilo é unha maravilla, de embalse de Cachamuíña, Claro. ten un paseo precioso, aquilo os domingos, aquilo é un paseo Aquilo total. merece a pena ir visitalo. Merece a pena. Claro, Para remontámonos, verlo embalse. pero ahora remontámonos ao Cachamuíña de cando ti eras pequeno. Cantos irmáns erades? 3 irmáns. irmãos, sí. E vivíades nunha casa... Vivíamos nunha casa humilde, porque, bueno, chegamos a traballar todos, e o meu pai, pois, heredou a casa esa, e reformouse. Bueno, todos traballamos para esa casa e para vivir un pouco holgados. De que traballaba teu pai? De peón, Na construción. na construcción, sí. Pero logo tamén había vides. Sí, había viñedos, había donde sembrar patatas, había algo de todo. Claro. Xa erades bastantes irmáns e os pais, e de súpeto chegou un momento que aínda se sumaron máis persoas a esa casa. Sí, Quen? pois as cuñadas. A túa avoa materna? Perdón, a miña abuela materna, Sí. a miña tía, que cuidou a miña muller hasta que morreu, encontráronse mal por a Sí. edad, pois chegaron a morrer, pero cuidadas por a miña Pero muller. foi como a túa segunda nai, túa tía, contasnos. Sí. A miña tía era, cando eu tiña 6 anos ou 7 anos, era a que me cuidaba, era a que nos lavaba, era a que nos facía o tupé aquí no pelo. Ela parábase por todo. O tupé. Ela puñavos guapos. Sí, Puñache guapo. puñame guapo, puñame, bueno, lavábanos e todo. Claro. Porque a miña nai, pois, tiña que ir tamén á viña a Claro. traballar, porque era do que se vivía, era unha axuda. Claro. E tu vestes a sorte de ir á escola, e aparte teus pais interesábanse moito en que fosedes á escola, non? Sí. Meus pais o que quería que estudiáramos, e a miña nai igual, a miña tía, que por eso ela se forzaba para que fóramos á escola. E como lembras aqueles anos da escola? Moi. Aquelo foi unha pasada de adolescencia. Xugábamos ao balón entre todos, ali non había unha mala palabra entre os veciños, porque éramos todos no colegio ese veciños. E éramos entre chicas e chicos. Pois éramos 20 alumnos. Entón, o profesor, pois claro, enseñábanos o que nos podía, e así pasou. Foi unha etapa moi bonita da Moi túa bonita. vida. Pero claro, había que traballar, como ti decías. E aos 15 anos, tu veches que deixar a escola. Sí, aos 15 anos deixei a escola e meteronme o meu pai e os meus irmãos pois, na construcción, na albañil tamén, o cual debolle todo que teño a esa profesión, na albañilería. Ibas ir traballar a Ourense, Iba a traballar a Ourense, pero onde terminastes? bueno, terminei nunha empresa que fixo o hospital de aquí de Ourense, e levoume despois para Asturias.
Asturias, patria querida. A su directora do programa é asturiana, Bárbara. A estar encantada, claro que sí. Levoume a empresa, que é unha empresa para Asturias. Para que parte de Asturias? Llanes. A Llanes, un sitio fermosísimo, ademais. Eu creo que aquí habrá pouca xente que non conozca ese pueblo. Buah, aquí impresionante. neste plato. Moi bonito. Bueno, ya le estuve en unha temporada, conocí a unha chica. É que nos dis que te sentistes libre por primeira vez. Sí, Ali. sí, porque ali tiñamos todo pagado. Ali estábamos nun hotel, nunha pensión, e nós non pagábamos nada. Nós cobrábamos ao cabo da semana, pero pagar a pensión e iso todo, nada. Claro. O que facíamos era traballar, ir a traballar a obra e despois playa. Entre traballar a obra, a playa, a romería e non sei cuánto, xo quixo ir a adiantar antes, enamorouse por primeira vez. Y entre mi brazo yo te besaba con ilusión, sinceridad y pasión de mi primer amor. Desde aquel día que te vi partir, ya nunca he vuelto a saber más de ti, pero en mi sueño volveré a vivir aquel amor de juventud. Aunque yo desee a otra, tú estás en mi memoria, porque a mi sentimiento llegaste la primera. Amor de juventud, no sé dónde andará, pero en mi corazón. Ahora a cabeza de Pepe está ali en Llanes, nese primeiro amor. Acordaste como foi, como a conocestes, Pepe? Como a conocestes? Bueno, pois aconteceu, como acabo de dicir, pois que íbamos á playa en pandilla e íbamos ao cine, pero surgiu que un día pois cazou o noso pai. Como que vos cazou? Sí, que eu levaba o paraguas na mão dela e entonces pois salíamos do cine e agilounos o pai. Porque claro, andabades as agachadas. Claro, eran todas as agachadas. Pero ti que a coñeciches na praia logo? Ou no cine? No, conocínos en pandilla. Pandilla? Andando en grupo, eles andaban, eran todos do mesmo grupo, Marcial. Entonces Claro. o cariño fai o roce, non? Sí, E aí empezaron a ir a pasear, ao cine, unha cousa e a outra. Antes de que vos pillara o pai co paraguas e o cine, xa fora ese primer bico ou aínda non? no. Aínda non. Quer decir que non. Aínda non. Non houbera Pero- aínda bico ni nada. No. Diso veu despois, cando as escondidas, por aí, pois, sí. Claro. Que pasaría? A mí gustaríame saber que pasou cando o pai vos atopou saindo do cine co paraguas na man, co bico de por medio, imos a publicidade.